A Concellería de Cultura de Noia presentou esta mañá a programación especial deseñada para esta última quincena do mes de agosto, coincidindo ademais coa celebración das festas do San Bartolomeu. Seguen a apostar por unha cultura segura, a través de concertos en espazos acoutados e con menor nivel de ocupación, para evitar así posibles contaxios. O ánimo de axudar, de continuar co tema da cultura segura, ademais de saber que isto todo implica unha repercusión económica sempre do Concello, e a máxima que seguimos que sempre é o control, a seguridade sanitaria por riba de calquer tipo de interés, non? Como xornada previa aos festexos programaránse dúas actuacións na Praza do Tapal. O venres 20 a banda Krevinsky e o sábado 21 o grupo de música tradicional Leirabuxo. E ademais un deles, que é Leirabuxo, que é o sábado 21, coincide que foi un compromiso por parte da Concellería de darlle un impulso a pon un San Cosmeiro dentro das limitacións que temos, xa que eles non poden executar todas as accións que tiñan pensado, pero será unha festa tradicional durante todo o día que acabará con ese concerto de música tradicional que é Leirabuxo, non? Os concertos terán continuidade xa esa semana das festas coas actuacións da Banda do Terror, Tanxugueiras, Andrea Pousa, Coti e Budiño. Serán concertos gratuitos na Praza do Tapal, con reserva previa e cumpríndose todas as medidas de prevención anti-Covid. Concentramos todos os espectáculos no Tapal porque é unha praza que si somos capaces de cerrar, que cumplir con todas as medidas de seguridade. Non é así, será inviable poder plantearse cerrar unha alameda de Noia, o sea, eso non é que nós queiramos facer todo nun sitio, é que temos que elixir un sitio para que haxa 250 personas de aforo, máis a xente que entre nas cafeterías, que está no plan de seguridade, manexamos en torno a 350 persoas, eu creo que é un bo número. Dende Cultura Noia programáronse tamén para eses días vermús musicais con grupos locais por distintos emprazamentos da vila, co fin de dinamizar tamén as mediodías.